Unha nova xornada comeza en Galdos en moita diferenza coas anteriores. O entusiasmo dos pinches semella baixo mínimos. Elitos reprobou a atitude do propietario, pouco colaborador en materia de baixar o lombo. A ver, déixame o casco aí. Mira, poño o casco, brazos cruzados, vale, ahora son sus. Mais tamén ten pro seu xefe. E bueno, se quito o casco, ahora son Adrián. A verdade é que parece que lle estou pillando manía a Adrián, pero non, non lle pillo manía. O que pasa é que non fai nada. Que fixo? Ao final fago todo eu. A verdade é que o pequeno dos albaneis fai de todo. Ata lle reclaman labores de entretemento. Litos, queres probar o quad? A ver se conseguimos que Litos suba ao quad. Ten que probalo. Senón non se vai daqui. Probabo, pero ahora non podo, que teño que facer masa e non me vai dar a vida, senón. Xoan, non me veñes a entorear que ahora non podo. Bueno, pois máis tarde. Bueno, veña. Vamos, Anxo! Colín, eu quero subir no quad, pero non podo. Ya foi o cambio, tens o teléfono a listo para mañá? Sí, case mellor si queda secando e que despois teño que marchar. Eso non vai quedar estar aquí fijado. Teño que adiantar todo o que poida a coberta, a estrutura, porque pola tarde non podo estar, así que, bueno, deixaré todo feito o máis adiantado posible para que os albañiles podan traballar. Falei un pouco con Adrián a ver como podíamos presentar toda a estrutura, que podíamos aproveitar dos muros que xa estaban. Ao final decidimos poñer dúas vigas ben longas ao largo do muro, aproveitar a mesma estrutura para poder, en algunos puntos, poder aguantar un pouco o peso da mesma viga e tomar tamén a parede. Se desta volta non veu Laira e agora marcha Carles, son eu o obreiro máis veterano, así que son un referente. Eu aínda diría máis. Mito Ales é un mito. Pero que te vas poñer a cortar aí subido encima das tablas ese? Pois estaba cortando ali o piar a Carlos, que quedaba moi alto. E xa me viu ali Suso e aí ben. Sabías ter esta leña fora xa? Xa, pero Date- dixeste de poñer a máis grande ali, pero, joder, vas poñer aí encima de todo eso que estás aí bailando que podes caer coa radial. Tampouco estou a 4 metros de altura. Bueno, eu non podo estar con estas caralladas, non avanzamos e non acabamos o Pero choio. tú estes seguro aí para traballar aí? Sí, sí, Sinceramente. eu traballo aquí ben. Xa teño bastante cacharrada en riba, a súa seguridade, que gafas, que mascarilla, que non sei que, xa non me revolvo, ainda me ven que estou ali en riba da madeira, pois, xa saco. Hai que traballar seguro, ten razón Suso e os seus pequenos. A seguridade das columnas é o que intentan fortalecer os carpinteiros. Despois aproveitamos tamén un piar que xa tiña estrutura. Tivemos que encofrar un pouco para medrar un pouco porque non chegaba onde nos queríamos. E xa está, un pouco, pois, eso, o que é o plantexamento ben feito, ben nivelado todo, para despois poñer os puntóns e que quede ben. Mentres tanto, Lito segue ao seu. El só comeuse e bebeuse todo o garaxe e a súa contorna. Pois agora que xa quitei o galiñeiro e tal, pois voume poñer a enfoscar o garaxe, que xa que andan todos por ali polo medio e polo outro lado, pois aproveitar o tempo. Veña, aquí tes. Toma. Ahora, en canta acabemos aquí, Alex, hai que coller o chimpín e sacar esta madeira toda daqui que non temos por onde andar. Intentamos avanzar todo o posible na nova cuberta antes de que marchara Carles. O calendario previsto obriga a erguer a estrutura da cuberta antes da marcha do carpinteiro. Para iso, debes apurar na retirada de entullos ata sen cumprir 100% coas medidas exixidas. Suso, eses pantalóns tampouco son de traballo, Xa o sei, o que pasa é que ahora mesmo non tiña outros para... Eu comprendo que estes pantalóns que teño posto que non son estritamente de seguridade, pero bueno, son uns pantalóns vaqueiros que eran os que utilizaban os obreiros en Estados Unidos fai século e medio. E bueno, estamos nunha obra no exterior dunha casa que tampouco non estamos nun túnel, nin estamos nun sitio que haxa que ter uns pantalóns de tanta seguridade. Alex, arrímate aquí para cargar isto. A ver. Espera. Logo vai! Ale! Pero que coño faso? Me cago en diola, que fa? Que casi te matas. Ah, non fixe nada. Como que non fixeche nada? Andas como un tolo no carrito, normal que fora pasar eso. A verdade non sei que fixo Alex. Se despistou ou que, non sei, mirou para atrás e doulle para diante. E tirou co único piar que estaba máis ou menos ben
tirou con el. Que además esta columna non había que tirala. Despisteime un momento. E agora como facemos? Home, vas mirando para atrás e aceleras Bueno, para xa diante, está, sen mirar. Zulo, xa está, Haberá mira. que tiralo. Non sei que pasou, escoitei un ruido da casa e despisteime. Xa sei que agora xa está, agora haberá que mirar da mañar de outra maneira, sin a columna esta, a ver que... Ahora vamos tirar a columna, sacar a leña e limpar. A ver que inventades sin a columna, haberá que fazer outra No, cousa. pues eso non é problema, eso non te Xa, preocupes, que pero, alguna cousa Alex, faremos. para a próxima, Sí, fíxate sí. un pouco máis. Sinto moito. Pido disculpas e non volverá a pasar. A tensión do propietario subiu polas nubes após o accidente co chimpín de Alex. A pesar do aparatoso, non houbo ningún dano de relevancia. Agás unha columna que, segundo o proxectado pola arquitecta, debería ser aproveitada para a estructura da coberta. Aínda así, o reloxo non se detivo e marcou o final da xornada para o xefe dos carpinteiros. Rosa, marcho xa. Sí. Nada, non te asustes moito cando chegues porque, bueno, tivemos que cambiar algunhas cousas. Unha parede que estaba, bueno, fatal. Despois tivemos un problema con unha columna que caeu. Pero bueno, tranquila que está todo resolto xa, así que guai. Aquí tamén se marcha Carles agora. Sempre quedamos os tres de sempre. Adrián, Alex, pois eu. E dentro de pouco mellor quedou solo. O que sei é que quedamos aquí tres, e esta obra non é para tres. Mañán, como non os papelen ca coberta, xa che digo eu que vai a ver que vire máis días. Veña, Litos, a ver se quitamos estos paus xa. Alex debeuse sentir culpável polo dano causado e activou a súa mellor actitude para restauralo. Tras a marcha de Carlas, o pinche converteuse no máis veterano do equipo e botouse aos que quedaban ás costas empregándose ao máximo para retirar o cascallo. Mais eses folgos non empurraron ao técnico de prevención que, para evitar provocar accidentes, prefire non exponerse demais. Mira, aí volve estar no mesmo sitio que a sempre. Ten posto o casco e aí está. Mirando. Controlando a obra. Pola contra, Xoán e Anxo son quen de suplantar a carencia do seu pai traballando arreo. E se eles non chegan, de contado xuntan unha cuadrilla que os veña a apoiar. Hola. Viñeron moitos amigos da escola, pero xa lles deixamos que se viñen era para traballar, non para outra cousa. Que, a onde ides? E viñamos traballar. Non, así non se pode traballar. Viñeron cos guantes, pero os cascos non os traían, así non se pode entrar na obra. Ala, tomade, poñede un cada un. Pero estes... Os nenos son igual que sus. Chegaron ali os compañeros e xa lle dixeron que ali sin casco que non entraban. Agora sí, a traballar. E non podemos sacar unhas fotos cos obreiros? Sí, vide, sin problema. Os focos, como non podía ser doutro xeito, céntranse na estrela. É normal que queran sacar fotos co máis veterano de Galicia Bonita. Son unha lenda. Non sei. Quen me chamou? Saca unha foto con nosco. Aí veña. E estiveron por ali recollendo o lixo e botando unha man. E ainda pasaron ben, sacaron as fotos con nós. E cando se fartaron, dixeron, vamos tomar algo. Xa traballamos dabondo, vamos tomarlle algo. Se queredes, se non queredes, non pasa nada. Quitamos os guantes. Adrián, Ei, me aquí. Temos unha duda. Este ladrillo o que? Este quitámoslo, pero este está aí encastrado, non sei se é soleira eso tamén ou... no, eso hai que sacarlo, que era o típico que estaba aí. Chavales, recollede que xa acabou a xornada de mañá e a escola. Que? Cando cobramos? Nunca.